Falar que parellas con un só o fillo son case, atención, o 16%, é un 15,99%. Falamos tamén de parellas con dous fillos, que xa estamos aproximadamente no 14%, e xa se nos poñemos en 3 ou máis fillos, estamos a falar do 5,56%. Así que non lles quero nin contar que se xa é difícil conciliar con un só neno, pois con 3 xa nos podemos imaginar. Bueno, eu ben o sei que no meu caso somos 3 persoas, 3 fillos na nosa familia, e os pais, a verdade, é que tiveron que afrontalo dunha forma bastante complicada, tendo en conta que ademais os dous traballaban. Nosos pais, e xa nin che quero contar, Adri, que ti con dous mellizos, ademais da mesma idade, pois xa... Os pais facemos o que podemos. Datos reveladores... O que temos, efectivamente. Datos reveladores, e nos quixemos xuntar como cada sábado o noso Consello de Pais para saber que opina sobre conciliar durante o Nadal e sobre outros asuntos ben importantes. Pois eu na miña casa, para que non sea un caos en vacacións de Nadal, pois paso todo o Nadal en casa de meus pais. Ola, son Lorena e teño unha filla de 7 anos. Na nosa casa igual, o sea, tirando de avós, que benditos sean, e despois polas tardes, pois actividades, así algunha destas que fan no Concello. Ola, son Patricia e teño dous nenos de 18 e de 10 anos. Nós, por exemplo, pois destinamos, o sea, a miña irmá, meu cuñado, meu home e eu, todos unha semana de vacacións, as nosas vacacións, para acoller todos os nenos xunto cos avós, e entón, bueno, pois unha semana están nunha casa, outra semana están todos na outra. Ola, son Sol e teño unha nena de 5 anos. Eu, no meu caso, teño a sorte de que as miñas vacacións coinciden coas vacacións escolares, co cal, pois, bueno, o que sí tamén é certo que incluso nese caso hai que encher o día de plans para non estar metidos na casa, sempre cando o tempo permita. Eu son David e teño unha nena de 9 anos. Sin os avós non se pode sobrevivir. Eu sin os avós non faría nada, benditos avós. Porque os nenos, sobre todo, poñanse enfermos, contaxia un primo a outro, e entón isto xa se fai unha bola enorme. Tiñan que darlle máis valor, o sea, para poder conciliar, para poder soster, non? Ou leválos ao cole, ou recollelos, ou eles están en traballo lexos, teñen que estar eles atentos, así pasa algo, estar eles pendentes. A hora de conciliarnos, por igual. No meu caso non hai, porque o meu home anda ao mar, a altura, entón aí... eu son a que ten que conciliar cando el non está, non hai máis remedio. Debo dicir que o que vexo na miña contorna é que normalmente son as mulleres as que máis renuncian á hora de conciliar. No meu caso é un 50-50, digamos, pero sí que recaen máis sobre os meus pais, pero porque por a outra parte traballa a súa nai, entón é como máis complicado. Pero vamos, que sí que é un mitad-mitad. Bueno, será que este Nadal non demos apañado e conciliado, non? Sí. Xa vou, que me liamos agora. Vale, de camiño. Vou, de camiño. Vale, venga. En primeiro lugar, organizarse e planificarse para pasar tempo de calidade en familia. Os minutos que pasedes xuntos serán o número 1 de todos os consellos. Cando un neno ou nena vai a unha actividade por primeira vez e non poden acompañar os seus pais, vayan da man de persoas da súa confianza para crear unha zona de confort a ese menor. Terceiro consello, o lugar de conciliación debe ofertar diversas actividades que permitan ás crianzas desenvolver as súas capacidades. Tamén é importante manter unhas rutinas para desenvolver a autonomía e a seguridade da infancia. Dentro destas rutinas podemos atopar a alimentación, o descanso ou a actividade física. En último lugar, non por iso menos importante, o tempo que pasen no lugar de conciliación ten que ser un tempo de desfrute, non unha obriga.